trasladamos escritos, denuncias a todos os sitios, a Inspección de Traballo está facendo informes contundentes con todo o que está pasando aquí. Temos sentencias que nos dicen que temos a razón. O 1 de agosto non se pode falar de blindaxes aquí porque tiñamos un acordo firmado con todas as garantías en donde estaba o goberno da nación detrás, en donde estaban as administracións autonómicas detrás e todo moi avalado, tiñamos todo o cariño do mundo e non chegou para salir con un proxecto de futuro. Entón, 1 de agosto, o que ten que facer agora as administracións é coller as plantas e sacalas adiante. Os culpables xa sabemos que non son. O que se está falando aquí é que Riesgo é culpable, Parter é culpable, pero non se está falando nada, ou está se falando moi pouco de que o gran culpable aquí é Alcoa. Alcoa é o promotor intelectual de todo este caso. O dice a Audiencia Nacional nunha sentencia clarísima no ámbito social. E Alcoa ten que pagar todo este desaguisado. É un gran responsable civil do que está pasando aquí, e do social, e do laboral. E nós non vamos a parar hasta que eso se repare. Entonces, hoxe temos unha reunión moi importante para nós. A ministra de Marota, a responsable da Partido de Industria, e xa non vale prometernos nada máis. Aquí hai que tomar esa acción e devolvernos esa que nos han prometido. ¿De qué acción propongo nuestro esperanza?